Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change. Remembering all of those nights beneath the Eu padre de cartas, mas non sei que facer. A riqueza cambia o amor. Forma celos e envexas. Xa non sei se as persoas queren a min ou desexan o meu diñeiro. É como se fose un burato no meu estómago que non deixa de medrar. Non, iso non é un burato, iso é que non almorzaches. Faloche en serio, felicidade é estar ben cun mesmo e ser aceptado e querido por amigos e familia. Mi madriña, como despertaches hoxe tan reflexivo? O mellor será chamar a Maruxa. Ninguén como ela para escoitar almas tristes como a túa, porque eu non entendo nada do que me dis. E eu de ser ti, collí o Ferrari e percorría todo Irixo e se encontras a Manolo no bar, botas unhas risotadas e pasache toda esa bobada que tes. Ola Maruxa, como andas? Xa vexo no Instagram que estás a tope coa túa casa rural en Mesego. Sei que traballas con Eva, é boa xente. Anda, non te vayas polas. Contame, para que me chamaches? Sei de boa tinta que algo está a acontecer. Vexo que estás a todo. Maruxa, estou nunha crise existencial. Sou dono do Arenteiro, do Panorama, do Fuchela, falo 5 idiomas, teño 3 carreiras. Visitei toda España, teño unha foto con Pedro Sánchez, pero así non sou feliz. Ai, amigo meu, onde estás metido? Para tanto drama, un pouquiño de té. Creo que estás un pouco aburrido de todo o cotidiano e mira que hai moita chicha no Irixo. Creo que o que precisas é viaxar. Nunca cruzaches o charco, non sabes quen se coce detrás destes penedos. Apóstoche o que queiras a que non das dado a volta ao mundo en 80 días. Maruxa, non me cantes. Son ben capaz, pero isto non sei se me fará ser máis feliz. Apóstoche o que queiras a que non das saída de Galiza. E agora poñéndonos máis serios, e se ademais de viaxar creas unha cadea de favores polo mundo? Isto como estás a decir, gústame. Tes cartos, non? Sí. Pois entón que o teu diñeiro faga felices a outra xente. Maruxa, claro que me gusta isto que me estás a decir. Entón, se gaño eu, quédome con todas as casas que ti tes, máis o Fuchela, que non veñeme nada mal comer polvo de balde. Estáis seguro de isto? Nunca estuve tan seguro na miña vida. Pa un lápiz. Pois toma, deixoche o nome e a dirección. Ola, é Xoel. Sí, estoy convencendo. A ser o primeiro en estrear a cadea de favores. Ahora quero que coñezas a miña historia. Soy Xoel, natal do Carballiño. O meu prato favorito é o pulpo. É o mellor pulpo que se come na feira. Encántame compoñer mirando Veracruz. Non perdo ningún partido do
Pero hai un soño que non se me quita da cabeza. Quero ir ao luar. Son cantante. Encantaríame cantar no luar para que o vexa toda Galicia. Sei, vou chamar a Pili para que mova os fios. Pili, es ti. Gracias. Enhoraboa. Deus, non sei se me perdería. Hola, cando me chamou Fog por teléfono, pensei que trataba dunha broma. Soa a troula hizo a careira de favores. Amigo meu, que che ocorre? Aquí non. Vamos no Derby Lake, é o meus lugares favoritos. Vamos. Pois verás, antes de morir, quero sair no récord Guinness en Roca Zumba. Poderías me axudar no a idear unha coreografía que dure 48 horas? Temos as mãos á obra. Aquí. Non verdes, que non estou xorda. Ti mandas, que facemos? Conocer a cidade. Primeiro podemos ir ao Museo do Cairo, logo a Torre do Cairo, comer algo no seu restaurante xiratorio. Podemos acercarnos ás pirámides de Giza e a Esfinxe. Tesme que contar que te ocorre. Pois verás, eu escribo moito e a través desas historias o meu espírito e alma encontran a paz. A miña cabeza ordena todas esas ideas e transformas nunha bonita historia. O meu desexo é que Nurami lea algunha destas historias. Admiro-a moito. Tere sorte, porque eu teño unha amiga que é mestra de danza do ventre, o baile típico de aquí. Seica a coñece. Ciao. Como estás, Aquila? Ciao, Georgina. Entendo que de Bayo xa che falou de min. E coñeces o significado da cadea de favores polo mundo, non? Si. Si, claro, se me axudas estarei en débeda cas túas seguintes persoas da túa lista. Non falemos máis, é momento de papar. Eu coñezo un restaurante que prepara as mellores pizzas en toda Roma. Imos e falamos. Espera, antes gustaríame coñecer Roma. Ensínasme. Primeiro será ir ao Coliseo Romano e o Panteón e pararemos a tomar un café na Praza do Popolo para recargar forzas. Non podes irte de Roma sin saber quen é Miguel Ángel e Da Vinci. E quen son? As tartarugas ninja. Non, home, non, son artistas. Déixate de tanto artista e contame o cadro da túa vida. Pois verás, teño que mellorar a miña receita de lasaña. E a receita de lasaña tena a avó Andrea. Jesús, abuelo Andrea. Me molesta. Eu
por a súa receita de lasaña. Para iso, tens que resolver o seguinte. Un granxeiro ten 10 coellos, 20 cabalos e 40 porcos. Se un día decide chamar os porcos cabalos, cantos cabalos vai ter? Seguirá tendo 20 cabalos. O que cambia é o nome e non o animal. Bonjour. Espero que a viaxe non fose moi dura. Non é a primeira vez que veño a París, a capital de Francia. Se xa non é a primeira vez, xa coñecerás a Torre Eiffel e a Catedral de Notre Dame, e o Museo do Louvre e o Arco de Triunfo. Veño a axudarche para estar en paz coa cadea de favores. Son cantante de ópera moi famosa e vou ter a miña primeira actuación na ópera de Garnier e desde que o sei, mirade que voz. Non te preocupes, vas ter sorte. Pasei toda a vida nun conservatorio. Deus, tanta pinta que ten que ter este parque. Ese ten que ser Elías pola pinta que ten. Hello! Como estás? Moi ben, a verdade. Sempre quixen conocer a capital da Alemania, Berlín. Pois non viches nada. Pero non podes irte sen visitar o monumento de xudeos, o Museo do Pérgamo e a Catedral de Berlín. E tamén tes que probar o Bebesplatz e o Bratwurst. Eu son adicto a esa comida. Vamos, invítate a un currywurst. Pois vai ser que non. Sou un vegana, estou aquí por ti. Que che ocorre? Pois a verdade é que eu son xogador de fútbol e vanme fichar no Valle, pero desde que me dou conta non marco na porta. Vas ter sorte, eu era unha gran xogadora do fútbol feminino. Pero tuve que deixar por desgraza, non vendemos como os homes. Hello! É que quedo abrallado con todos estes bonitos bares desta cidade. Hello, pois non viches nada. Cantos días vas quedar? 4. Espero que me dé tempo coa cadea de favores. Un natal da capital do Reino Unido. Coñezo o Palacio de Buckingham. Moitos días son os que me quedo pasmado coa Torre de Londres. Percorro a ponte da Torre pensando na vida. Entro no Museo da Historia Natural e doume conta que somos un número insignificante. Vexo caer a noite no Big Ben. Pois si están triste, dalle de comer aos esquíos en Jane Park e polo menos un sorriso bota esperada de verdade. Que che ocorre?
Quero crear a bolsiña de té máis fantástica de todo Londres, pero non as podo probar. Por ser enfermo, son o creador e iso retrasaríame para gañar o certame de té máis fantástica de todo Londres. Pois se non me queda máis remedio, fareino. Ei, como che foi a viaxe? Non paguei o asento de Vueling e toqueime unha velliña que tomou toda a viaxe, dormindo toda a viaxe no meu ombreiro. Vivo a Oslo, capital de Noruega. Eu nacín aquí e non me imagino vivindo noutro lugar. Encántame pasear pola fortaleza de Akershus e visitar o Museo do Fram e o do Munch. Canto quero recordar que no mundo hai xente boa e brillante, vou ao Centro Nobel. Pero agora, fálame de ti. Que queres conseguir nesta cadea de favores? Pois son deseñadora de moda e quero inspirarme na miña colección nos vikingos. Pero falta mi inspiración. Alguén en confiar, en probar ideas, bocetos. Pois teño que dicirche que ya encontraches candidato. Entón non perdamos tempo. Ou que? Home, estou acostumbrada ao frío, pero a verdade é que o frío de Rusia cala os osos. Imagino que xa saberás porque estou aquí, poa famosa cadea de favores. Son Vladimir, aquí podemos, Rusia. Nacín na fortaleza máis importante desta cidade, na que se estou deprimido, gasto todos os cartos que teña. Por de quedarme máis pobre, vou rezar a catedral de San Basilio ou de Cristo Salvador. E antes de terminar o día, camiño polo Parque Gorki, con meus mellores compañeiros de vida, os meus cans. Vai tremenda axenda testi, pero agora contame, que queres cumplir? Que soño queres conseguir? Quero ser o mellor bailando o Rasputín. Vas ter sorte, amigo. Non hai ninguén que me gañase ao Just Dance. Imaxínome que se estarás ao tanto da cadea de favores. Estou aquí para axudarte. Que precisas? Pois antes de chegar ao problema, hai que coñecer a miña historia. Chámome Sia. Nacín na capital de Corea do Sur, Seúl. Nunca tiven claro quen quería ser. De pequeña soñaba con ser unha
raíña do templo Haensa. O segundo na gran murista do templo Joyesa Temple. Logo, cando crecín, empecé a pintar. E aspiraba que algunhas das miñas obras estuveran expostas no Museo Nacional de Corea. Pero ese soño non durou. A realidade era que non se me daba nada ben a pintura. Un tempo empecé a traballar no parte de atraccións do Tehuel. Cando en un ataque de tolería apunteime a Hapkido e son forte, veloz e valente. Son todo o que quero ser. E o meu propósito é gañar a maior competición de Hapkido de toda Corea. Entón, terei que ser o teu saco de boxeo donde practicar. Ola, e tu subime? Si, a mesma. Nacín en Tokio, Xapón, pero desde moi pequena vivo aquí, en Honolulu. A miña vida resúmese en praia, area e sol. A miña favorita é a de Fort de Rusia. Gústame cantar, bailar, ler, pero o que máis me gusta é bailar ou la. Teño unha actuación dentro de uns días, estou moi nerviosa. A miña nai falece hai uns anos, esta actuación quería dedicarlle a ela. Entón, xa está claro aquí a miña función. Practicar sen descanso para que a túa nai vexa desde o ceo o teu baile. Sí, hai a mesma. Creo que xa sabes todo sobre a cadea de favores polo mundo. Sí, paréceme unha iniciativa increíble, porque axudar aos demais estaría de moda. Levo aquí 3 días, pero creo que xa perdide o medo ás arañas. Xa tes un anombreiro. Deseise quedar moito máis tempo e mira que quería coñecer a reserva natural. E non esquezas visitar o Museo Nacional ou o Parlamento de Australia. Sí, pero antes, contame, que che ocorre? Quería surfear a ola máis grande de toda Australia, que vai ter lugar dentro de 4 días. Conozco moi boas técnicas para axudarte ao equilibrio. Ai, son Emily. Espera o que xa sepas de min.
Jai, xa me puxeron ao día. Vas a cadea de favores polo mundo. Estou a tanto. Antes de que me axudeses, espero que coñezas un pouco Washington, a capital de Estados Unidos, que visites a Casa Branca, os museos Thomas Jefferson, os veteranos da guerra e o máis importante, o Museo de Espionaxe. Pero antes de tanto, contame cal é o teu favor. Quería correr na carreira máis importante de Washington. Son 50 kilómetros, serás capaz? Eu son surfista e a cadencia é a miña especialidade. ¡Me tienes un poquito loco! Hola, güey. Ai, menuda benvida, estamos mirando toda a xente. Vin aquí por a famosa cadea de favores. Sí, escoitei. Pero antes de marchar, espero que te pases por o Museo de Antropoloxía, o Museo de Frida Kahlo, o Castelo de Chapultepec, e que merques algo na laguna, e que remates o día navegando nos xardíns botánicos de Xocoico. Anda, pero primeiro vamos ao importante. Que precisas? Quero participar nos concursos máis divertidos e atrevidos, a persoa que aguanta máis o picante. Pois vais ter sorte. Teño ascendencia de México e na miña casa tolero moito o picante. É algo raro que vou a decir. Vou a ser a túa adestradora de picante. Entendido, güey? Hola, es Emiliano, non un pouco raro. Me citarás nun cafetal, non hai outros sitios mellores. Chupo, parce. Está aliante la máis importante plantación de café. E todo que ves é ouro molilo, ouro verde. Veo que xa coñeces a cadea de favores polo mundo. E outra vez conocer o Museo de Colombia, o Candelaria, a Praza de Oliva. Estamos aquí para outro asunto. Necesito a túa axuda para pasar en paquete de café. Sabes que no Porto no se pode pasar comida ni bebida. A mí ya vou a cantar o café, sen café natal. Axúdame. Que? Entón hai que facer simulacros e esconder o paquete. Correcto, é sinxelo.
Bos días, eres Rafael. Como tú estás? O mesmo? Con a cadena de favores todo, por todo o mundo. Coñezo, sí, pero antes quiero que te enamores la capital da República Dominicana, Santo Domingo. Lo más bonito para mí es o Parque Colón, para las damas, la ciudad de Coronel. Mira, no te vayas por las horas. Pide un viaje hoy longo para que me contes o que te pasa tu amor. Furman es Romeo Santos e sempre vivín na súa sombra. Productora ofreceume ser cantante de bachata. Non sei bailar bachata e teño que aprender. Oh, como tú estás? Eu sou Rafael e viaxei desde República Dominicana hasta a capital de Brasil a coñecerte. Hola, o mesmo. Verás todo sobre a cadea de favor. Por amor. Seino, estou ao tanto. Pero antes non quero que marche daqui sen coñecer o máis bonito de Brasilia, como por exemplo o Santuario de San João, o Museo Nacional Ernestino Guimarães, o Palacio Itamarichí. Gustaríame coñecer todo o que me dis. Pero antes, cal é o teu favor? Quero ser o rei do entroido, pero estou un pouco bloqueado en ideas. Necesito deseñar o mellor traxe de todos e o preciso para dentro de 4 días. Toma, vas a tempo, né? Non te preocupes, además desta cara bonita, a bachata, tamén sei coser. Bos días, es Benjamín? Che, como andas? O meu camiño é correcto. Xa saberás entón da famosa cadea de favores polo mundo. Coñezo, pero anda a caminar antes quero que coñezas todo sobre Buenos Aires, a capital da Argentina. Está o Cemiterio da Recolecta, o Parque 3 de Febreiro, a Casa Rosada, o Teatro Colón, o Ponte da Muller e o Palacio Badolo. Sí, espero visitar todo iso que me contas, pero non estou aquí por iso. Estou aquí por ti. Contame, cal é o teu favor? Pois teño un quilombo de moito cuidado. Quero ser futbolista dende moi pequeno e dedicarme ao fútbol entrar nun gran equipo, como o Boca ou o Rivas. Tras moito traballo, mañás de esforzo e adestramento tras adestramento aquí estou a piques de converterme no xogador que dende moi pequeno sempre quise ser, pero son moi malo nos penaltis e quedo que os meus compañeros non descubran. Tengo que adestrar. Podías axudarme? Vas a ter sorte. Os mellores xogadores de fútbol son os brasileiros. Argentina, sweetie, Argentina. Ladies and gentlemen, it's Rockstar. My sweetie, Lovina, Abena, I bring you. Agora xa a postinha que fixemos.
E non vou a recordar, se hai moito no xogo. Pois verás, a volta foi feita en 80 días. Eu quería era que foses feliz. Razón, Maruxa, vou seguir tendo estes cartos, pero para ver outra cadea de favores.